Federico López Silvestre, profesor de Historia da Arte na Facultade de Xeografía e Historia, polo tanto, un compañeiro xa desde hai uns anos. Está convidado a participar nestas xornadas porque é un grande estudoso da paisaxe, da súa historia, na pintura e nos textos, incluso nos textos filosóficos, tanto do punto de vista, digamos, que da práctica, como tamén da teoría e da idea da paisaxe, non? El, de feito, fixo a tese sobre esta cuestión, unha tese que deu orixen pois, a dous libros, un é a emerxencia da paisaxe na Galicia da Ilustración e o outro, os límites da paisaxe na Galicia dos Austrias, non? E, aparte deso, pois, ten publicados outros traballos de tipo máis xeral, como un moi reciente, Los pájaros y el fantasma, una historia actual, una historia del artista en el paisaje, non? Ten tamén dirixido tesis, ou codirixido, como unha moi relacionada co tema destas xornadas, que é a análise e a crónica da paisaxe agroforestal de Galicia, feita por Rosario Pérez Moreira, un gran estudioso tamén desta cuestión, non? E logo, aparte de outras cousas, pois dirixe ou codirixe dentro da Biblioteca Nueva unha colección ou dúas coleccións de historia da paisaxe, non? Unha máis teórica, en la que se traduciron obras moi importantes, e outra centrada en Galicia, na que apareceron, pois, a parte dos seus traballos, algún outro moi recente, como o de Jesús Sánchez García, El Jardín de los Pazos, non? Que é un traballo moi interesante para coñecer, pois, este aspecto do patrimonio galego, non? Bueno, vainos a falar, o título de conferencia, como ven no programa, é Homo Fugiens, da patrimonialización do ermo ás poéticas da fuxida. Necesito un minuto para arreglar un problema técnico, pero es solo un segundo. Aprovecho ya para agradecer a los directores, coordinadores de este seminario su amable invitación, Iago Seara y Pejerto Saavedra. En fin, es un placer estar de novo aquí no Consello da Cultura Galega falando da paisaxe, como xa fixemos tantas veces, tanto en público como en privado. Espero que todo vaya moi ben. Está ya, espera que a lo mejor... Un momento, a ver si ahora lo reconoce. Está entrando, creo. Sí. Estamos... Bien, pola miña adicación ao largo destes anos, as miñas especialidades son a paisaxe dende o punto de vista da estética, da historia da arte, pero certo é que a investigación dende o comenzo foi tamén sobre a literatura, os xardíns, a arquitectura, é dicir, a paisaxe como un fenómeno cultural. Imos falar, por tanto, dun ámbito que está nas antípodas do que acabamos de ver con Felipe Criado. Empezamos polo comezo e imos agora ao final, porque con esta aportación
quero sinalar en primeiro lugar un fenómeno que está a acontecer no século XXI no ámbito da estética, da poética, etc., que é o retorno á montaña, o retorno aos cumios, o retorno ao ermo que estamos a vivir no ámbito do audiovisual, no ámbito das poéticas da arquitectura, no ámbito, dende logo, da poesía e da estética e a filosofía. Aquí en Galicia, entre galegos, e dun modo moi interesante. En todo caso, dá moito xogo para facer unha análise precisamente en comparación con cousas que vimos agora con Felipe Criado, verdad? Falamos xa de que o monte, en realidade, é un terreo productivo na tradición galega, é o terreno das agras, dos eidos, a palabra de Uxío Noboneira no título é Os eidos, e os eidos fala tamén de terra cultivada e traballada. En todo caso, precisamente por eso o subtítulo desta presentación fala dos ermos. Antes escoitamos con Felipe que efectivamente se identifica a veces o monte co ermo, pero é que as poéticas actuais de retorno á montaña inciden moito nesta cuestión do ermo e do refuxio, da cabaña, etc., etc., e é aí onde quero colocarme para falar do tema. En primer lugar, o síntoma, o ermo, propiamente falando, en termos culturais contemporáneos, é a palabra elixida por Otero Pedrallo, a palabra elixida por Noriega Varela, etc., etc., para falar desa montaña concebida en termos estéticos. Temos moitas obras poéticas que inciden nelo. Que ocorre co ermo? O ermo en Galicia non é o ermo castelán, non é o ermo castelán porque non é o deserto, non é a meseta, senón que é a montaña, a cumbre, etc., etc. Pero o ermo, a palabra en latín, procede do locus eremus, é dicir, o lugar do eremita, o lugar do yermo. Entón, me parece moi interesante que a tradición poética estética incida nesa idea porque penso que está directamente relacionada coa tradición que está detrás e que queremos desvelar agora. En primer lugar, o síntoma, cales son os elementos que consideramos destacados ao respecto en todos os sensos, é dicir, porque verdadeiramente son fenómenos de calidade cultural. Teño que suliñar, para empezar, o traballo do meu amigo Ignacio Castro Rei, porque é un traballo moi bo, pero tamén porque é un traballo que, independentemente de que comezase cando se foi 7 anos a vivir o Caurel a unha cabana, xa nos anos 80, é agora, no século XXI, cando coñece 3 edicións. É a edición do libro fermosísimo que recomendo, que se chama Rose de Sebes, que é unha suma de haikus, de pequenos poemas moi Uxío Noboneira, pero tamén unha serie de reflexións e unha especie de bitácora, de diario de a bordo. Ben, isto está a acontecer agora. A última edición en castelán, en Madrid, é do ano 2016. Segundo síntoma, por supuesto, o moi coñecido por todos, aquí vexo moitos arquitectos, traballo de Pedro de Llano yendo unha e outra vez ás pallozas do Piornedo. Sabemos todos que isto é cousa dos 80, dos 70, pero o certo é que agora, recentemente, cando se reedita outra vez a arquitectura popular, é agora cando se fai outra vez unha exposición que é internacional, moi interesante, compañeiros de oficio, pero en todo caso que tamén quere reivindicar as pallozas como modelo bioclimático, como tipo de arquitectura popular pero racional, e esas pallozas son fundamentalmente as pallozas dos Ancares. O traballo dos teiteiros que vemos aquí é o que se está a reivindicar unha e outra vez, e agora que as arquitecturas da rehabilitación están cada vez máis presentes, todo isto volta outra vez. Tercer síntoma, o caso realmente excepcional
dun galego da emigración, porque é tan parisino como galego, como sabedes, que é o amigo Oliver Lasse. Oliver Lasse é un cineasta que acaba de ser premiado recientemente en Cannes, es decir, es un cineasta de talla internacional, ha hecho una película excepcional titulada Mimosas, con un ritmo especial, es cine de autor. Mimosas está filmado en el Atlas, en Oliver Lasse, en Marruecos. En Oliver Lasse vemos constantemente estas poéticas da montaña, pero é que, de feito, as súas orises familiares e todos os veráns da súa vida os pasan nos Ancares, porque os seus avós son dos Ancares, ata o punto de que ten feito 2 películas, agora está rematando a segunda, sobre os Ancares. Unha fascinante, un corto moi recomendable que se titula Parisum, que é moi fácil atopalo, que parece unha cosa torpe de estudiante e que, sen embargo, é moi sutil, moi boa, sobre a vida dos Ancares, ten algo de documento antropolóxico, desinhibido, descarnado, moi belo, e, por outra parte, todo lo que arde que está a rematar neste intre e que, como veremos, fala, entre outras cousas, dos montes, dos pirómanos, do que está a pasar co abandono e a desertización de España. Outro síntoma máis, e xa vamos acabando, os eidos. Que pasa cos eidos? Os eidos é un libro maravilloso. Eu trouxen hoxe a última edición moi buena, por cierto, Biblioteca de Mesopotamia es unha nueva casa que trabaja con Chan de Pólvora, que é unha editora e librería que está aquí en Santiago, na Rúa de San Pedro, que o están a facer moi ben. Os eidos, desde os anos 50, unha e outra vez, ven a ser recollido. Dende que o Día das Letras Galegas foi adicado a Uxío Novoneira, hemos coñecido 3 edicións dos eidos e algúns libros que hablan sobre as peculiaridades botánicas que aparecen nos eidos. Fai falla, moita falla, falar dos eidos, porque estamos coa esquizofrenia cultural de sempre. Os catálogos últimos da paisaxe apenas mencionan a Uxío Novoneira, cando é un dos artífices da valoración cultural da paisaxe do Courel a través desta obra memorable. Por fin, ya en outro plano, estarían os traballos de Lois Patiño, tamén moi premiado, Montaña en sombra, ou Carla Andrade, Paisaxes suspendidas. Aquí a paisaxe de montaña non é exactamente a paisaxe galega, aínda que se mezclan nos cortos de Lois Patiño imaxes de diversas orises con músicas místicas en la línea de Arvo Part que, sen dúbida, teñen moito tamén desa alta montaña galega. Son só síntomas, así como o libro, non sei se coñecedes, unha editorial que acaba de nacer feita por arquitectos da Universidade da Coruña que se llama Fabulatorio. Es una editorial exquisita y una de sus últimas publicaciones, Catro Ventos, está íntegramente dedicada a unha serie de fotografías sobre Peña Trevín Cancares feitas por Fernández Pérez de Lis. Entón, temos a montaña, máis aló desta sala, máis aló deste encontro sobre o patrimonio. A verdade é que a día de hoy hai unhas estéticas da montaña que están a voltar. Agora ben, son novas estas estéticas da montaña? Cal é o seu punto de apoio? Como se refiren estes autores á montaña? Vou a facer un breve repaso pola historia da mirada cara a montaña en Galicia, basicamente porque o falei con Pejerto, non é un dos meus cometidos neste encontro, como historiador do fenómeno cultural, pero en todo caso o que me interesa é dialogar entre este fenómeno histórico-cultural e ese presente que, si queredes, podemos chamar posmoderno, aunque a min non me gusta ese termo, verdade? Había sentimento dos ermos entre paisanos, e digo ermos, porque efectivamente esta tradición da que falo fala de ermos. Houbo estereotipo da paisaxe monteira galega do mesmo modo que houbo estereotipo da paisaxe mariñeira? Como se desenrola esa estética na historia? En primer lugar, a resposta é a polémica tradicional, verdade? É posible falar dunha mirada á montaña, mirada, entre comillas, sociolóxicamente falando, alto cultural,
ou non, porque, por suposto, o paisano estaba ali na montaña en todo momento facendo o seu traballo nas agras, cos sebes, etc. etc. Pero falamos de si na historia da literatura e a pintura hai presencia. O certo é que hai que esperar moitísimo para atopar presencia e o certo é que o primeiro que empezamos a atopar case sempre son expresións como esta do periodista Manuel Pardo de Andrade, que traballaba fundamentalmente entre Madrid e Galicia na prensa e que escribía El terreno, describiendo Galicia, comienza con la montaña a ser más estéril y menos grato a la vista. Es decir, en cuanto se llegaba a la montaña a finales del siglo XVIII, lo que se ponía y lo que se decía es menos grato a la vista. Por eso tardaba en entrar. Este es el planteamiento tradicional en relación coas estéticas da montaña, e me refiero tradicional incluso donde o punto de vista da historiografía, dos estudios da historia da paisaxe. É dicir, a paisaxe da montaña, xente como Jutá habla da invención do Mont Blanc. Falla inventar o Mont Blanc, descubrir o Mont Blanc. De algún modo, falla tamén descubrir a alta montaña e o ermo galego. Agora ben, cabe contraponer esta visión a de xente como Marcial Gondar ou a de xente como Ansel Fole, verdad? Porque Ansel Fole insistiu moito en que esa identificación tradicional do labrego só co materialismo, só coa explotación é un erro. Cando o galego está en migración non pensa na súa terra pensando en patacas e maíz, pensa na súa terra en termos sentimentais, independentemente de que sea ricazo ou non. É dicir, si procede do paraño, o emigrante tamén ten sentimento do paraño e ten sentimento do ermo. O certo é que isto que di Ansel Fole, que é o gran cuentista da montaña galega no século XX, eu o vivín. Coñecín xente en Francia que efectivamente procedía de Forcarei e de Terra de Montes, de terra de Soutelo de Montes, terra moi dura, e, sen embargo, en Lión estaba todo o día soñando con voltar ali e non coas patacas, senón coas paisaxes da montaña, coa liberdade que asociaban a esa vivencia. Entón, a tradición ao respecto habría que matizala polo menos sociolóxicamente, verdade? En segundo lugar, me preguntaba se había un estereotipo da paisaxe de montaña como efectivamente houbo un estereotipo da paisaxe das mariñas, das rías, etc. etc. Que quero dicir con isto? O que quero dicir, en primeiro lugar, que é evidente que en Galicia gañou o estereotipo mariñeiro. E a proba é que o Parque Nacional das Illas Cíes foi para as Illas Cíes, Illas Atlánticas, e non foi cara aos Ancares ou cara ao Caurel. Hai moitas razóns para isto. Unha delas é que xa había demasiados parques nacionais en España na montaña. Sesa Covadonga, Picos de Europa, sesa Ordesa, Pirineos, había que distribuir e se seguía un principio unha teoría moi de principios do século XX dos xeógrafos que tipificaban as rexións e había que casarse cunha cousa ou outra. Agora ben, tamén aquí cabe recordar que sí houbo certo estereotipo da montaña que foi arraigando, sobre todo, ao longo do século XIX e principios do XX. É un estereotipo bastante absurdo e que, afortunadamente, Otero Pedrallo intentou que non pasase a historia e o conseguiu, que o estereotipo de Galicia Suiza española. Esta es unha idea que non só aparece no famoso libro da fotógrafa Annette Meeking, da viaxeira británica Annette Meeking, tamén aparece no libro de Bugallal e Araujo de 1903, tamén aparece en Rosalía de Castro, en Cantares Gallegos, que al referirse a esas montañas, por supuesto, estaba de algún modo orientando, non só es cosa de Carlos de Aes, a su hijo a pintar a montaña, como ocurriría. Ovidio Murguía sería un gran pintor de montañas, aínda que fosen de Guadarrama máis que de Galicia, pero o estereotipo da Suiza española volta a topar en todos, aparece outra vez en todos estes autores. É moi interesante seguir a lista porque, como vedes, os que coñecedes un pouco a historia política de Galicia, provincialismo, regionalismo, federalismo, aparecen aí convocados. Aureliano Pereira, Alfredo Brañas, Martínez Padín,
todos xente vinculada non só coa cultura, senón tamén ca política, asociaba Galicia coa Suiza española para ben, en termos de riqueza, pero tamén en termos de paisaxe. A montaña estaba aí presente. Penso que o momento en que trata de compatibilizarse máis claramente o estereotipo mariñeiro co estereotipo de montaña cadra máis ou menos no ano 1929, cando Camilo Díaz Baliño, o pai de Isaac Díaz, fai este cartel para unha exposición iberoamericana de Sevilla donde se debe publicitar turísticamente Galicia. Entón, hai cartéis das rías e aparece por primeira vez este cartel que publicita Galicia en termos de montaña, pero moito máis, como vedes aquí, porque o cebreiro non só é a montaña, sino que é a tradición cultural en moitos sentidos. Ben, insisto, Otero Pedrallo non gustaba desos estereotipos, loitaba contra os estereotipos turísticos, o dixo por activa e por pasiva, e de feito na Guía de Galicia, no apartado da estética da paisaxe, cando fala de poetas, pintores e prosistas, nunca menta os poetas da montaña e do ermo. Sempre se refire a xente do val e a xente da costa. Sesa Pondal, porque claro, o Monte Pindo de Pondal é unha costa brava, non é verdadeiramente a montaña. A montaña que sería? Montaña, esa montaña que tardaría tanto en ser verdadeiramente vixiada, e imos falar das serras orientais, é dicir, de Pedrafita ata Cebreiro cara ao Courel, e de Pedrafita aos Ancares, é que na bibliografía antigua, por exemplo, a palabra Ancares empeza galega, empeza a aparecer cara a 1841, probablemente Pejerto me corrija, pero antes non, porque é un termo leonés, non é un termo galego. Non é só que estea a parte do parque da reserva en León, é que a palabra e a asociación é a outra terra, non a galega. Pasa un pouco como con Peña Trevinca, verdade? Que está en ese lugar, por eso constantemente está tan atacada. E por outro lado, imos ver como nesa tradición que se vai forzando aparecerá tamén todo o sistema central de Forcarei, Serra do Candán ata o Paraño, que no catálogo das paisaxes está dentro do mamotreto do catálogo de Galicia Central, que son 450 páxinas. Falo do catálogo, dende o principio o digo, porque se pensou no seu día como ferramenta aberta. Entón, vou a ilustrar cousas que quedaron no tinteiro e que habería que correxir para entrar na liña da paisaxe, verdade? Que pasa cas paisaxes das serras orientais, fundamentalmente o Cebreiro, que si é unha referencia cultural ao longo da historia, incluso dende a Idade Media, gracias ao Camiño de Santiago, verdade? O que pasa é que, efectivamente, podemos remontarnos moi atrás para encontrar algunha expresión estética. Xa no Liber Peregrinationis encontramos esos extraordinarios vergeles, Malaris Optimis, asociados a ese lugar. En este libro, que si o tendes manexado, é un libro prosaico de viaxeros prácticos para buscar onde comer, onde guarecerse. Nese libro, encontrar ese adxetivo que normalmente se reserva, todo bo adxetivo para a grande cidade rica en patrimonio, no medio do campo é bastante raro. Efectivamente, optimis, extraordinarios, óptimos vergeles. Esto ya es una estética, ¿verdad? ¿Qué ocurre? Que luego, con el paso del tiempo, esto Carlos Nardiz, que fue el que rescató, por eso esta imagen es tan mala, porque realmente no es mía, es del profesor Nardiz, de Juan Echeverría, con el paso do tempo, esa referencia ao Cebreiro, o santuario do Cebreiro, as paisaxes que o rodean, irá aflorando unha e outra vez. No tempo de Juan Echevarría, cando fai este plano pensando no camino, máis en termos topográficos, etc., Antonio Francisco de Castro, o segundo cura de Fruime, escribe xa
poemas nos que fai referencia o Cebreiro. Estamos incluso antes de 1820. Logo, os irmáns Gil Rei, na súa viaxe por Galicia, non só temos textos donde xa asistimos ao advenimento da estética do sublime, da estética romántica, ou entonces es aquella unha decoración sublime, incluso coa terminoloxía romántica, sino que tamén aparecen as primeiras paisaxes que queren ser estéticas e non só topográficas, a marxe da súa bondade ou torpeza. Non extraña, entón, que só 4 anos despois Pérez Villamil, hai 2 cuadros de Pérez Villamil sobre a zona que estamos a falar, sobre o Courel, Pérez Villamil empece a pintar, despois de facer un viaxe polo río Navia que o leva dende Galicia hacia Asturias, toda esta zona do Courel, todo isto son antecedentes. Quero dicir, non importa que o catálogo non mencione todo isto porque é case que anecdótico. A partir de agora non vou falar de algo anecdótico, vou a falar de elementos culturais esenciais para convertir en algo atractivo, estético, todo o Courel, etc. etc. Noriega Varela, por exemplo. No catálogo das Serras Orientais, que ten 200 páxinas, Noriega Varela, que é o primeiro gran poeta da montaña e do ermo, esta publicidade, esa portada de Castelao, a publicidade aparece na última páxina do primeiro número da revista Nós, non é mencionada ni unha vez. Este poeta é de Monforte de Lemos. Este poeta adicou a súa vida a esas poéticas do ermo e da montaña. E é gracias a xente como esta que aprendimos a valorar estéticamente todo isto. Entón, fai falla complementar o dato do satélite, o dato científico, co dato cultural e histórico. Por que facemos unha lei de paisaxe? Porque a cultura ensina a amar a paisaxe. Entón, estes señores xogan un papel, como xoga un papel Ansel Fole, que tampouco aparece nesas páxinas, a Terra Brava, que é o seu libro de contos que falan precisamente destas terras do Courel, tampouco é mencionado. Uxío Noboneira é mencionado unha vez en 2 páxinas, pero xa falamos do que é a día de hoxe Uxío Noboneira. É sinceramente un monumento da literatura galega, porque é non só que fale da montaña, senón que en termos estéticos é a chegada da modernidade poética, do minimalismo, do haiku. E todo eso, además, cabe asocialo en termos políticos, Carlos Maside o instrúe no galeguismo, en termos estético-paisaxísticos, son maravillosos. Os caligramas de Uxío Noboneira son poemas que xuntan a paisaxe coa escrita dun modo estrano. Son bosques ou son termos? Son termos. Tardas en aprender a lelo, pero son palabras. Courel dos tesos cumes que ollan de lonxe e qui síntese ben o pouco que é un home. O outro, eu son esta cor de soidá, e arriba claramente unha paisaxe, verdad? En fin, como vemos, hai unha tradición que explica esos novos ermos do século XXI, pero que é necesario e preciso ter en conta se queremos falar de paisaxe como a patrimonio. Outro exemplo, porque son os 2 exemplos, os 2 paradigmas, é o caso de Forcarei, Terra de Montes, Serra do Candán, que encontra, quizáis, o seu principio no Mosteiro Bernardo de Aciveiro, verdade? Que referencias culturais temos aquí? Vou a ir moi rápido porque non me va a dar tempo nin de lonxe a falar de todo o que tiña que falar, e sinto moito porque non se vai entender o de Homo Fugiens, que dá o título. O caso primeiro é o caso de Flor de Santidad. Flor de Santidad es una de las obras maestras de la literatura en castellano del siglo XX, de Valle Inclán. Flor de Santidad tiene una ubicación extraña. Algunos especialistas din que cabe colocalo no Cebreiro, outros din
que cabe colocarlo máis ben nas montañas de Pontevedra. Eu penso máis ben isto segundo, porque fala Valle Inclán en un momento dado de que se oye al fondo el mar costeño, como veis en este texto. Creo que está aí presente. Ben, o que é importante aquí é que é unha homenaxe á vida enteira da paisaxe e da paisanaxe, é moi romántica, moi sentimental, moi beata tamén, se nota a religiosidade de Valle Inclán non oculta en todo este texto. É fundamental falar del cando se fala destas poéticas da montaña, no caso dos galegos referidas a Galicia, porque o que sí está claro en Flor de Santidade é que se fala de Galicia, se fala dun peregrino, por eso algúns din que é o cebreiro, ao marxe do sonido do mar, verdade? Castelao pinta o Paraño, e o sabemos pola razón sinxela de que Otero Pedrallo nas temáticas e estilos de paisaxe actual de 1969, é dicir, un libro que funda os estudios da paisaxe en Galicia, o reproduce. Non hai que ir lonxe, está nos estudios da paisaxe, non hai que ponerse a estudiar literatura, ni pintura, ni nada por estilo. Isto tampouco aparece no catálogo e sería bo, porque quizáis o Paraño e toda a serra do Candán, etcétera, etcétera, aprendemos a valoralas neste senso, verdad? Con estas palabras. Un exemplo igual de clamoroso, Mesón dos Sermos, do propio Otero Pedrallo. Fala do Paraño. Toda a escea está no Paraño, trazada con o paisaxe coa seguridade de Otero Pedrallo. Tampouco temos mención deste Mesón dos Sermos no Paraño, neses catálogos que quieren ser catálogos da paisaxe en termos de patrimonio. Habería que metelo, sobre todo tendo en conta que a Galicia Central é un catálogo de 460 páxinas. Haberá un pouco de sitio para falar destas cousas que son as que inician os estudios das paisaxes. Lo voy a dejar aquí porque luego empezaba con la fuga, el apartheid, con toda la parte estético-política más dura, pero no hai tempo, quizás no diálogo, no debate, o sinto moito, non se me dá ben isto de resumir. Virxilio Blanco, Manuel Torres, o mesmo. Virxilio Blanco non só é un dos novos da pintura renovadora con Laseiro, Colmeiro, Seoane, é de Terra de Montes. E por iso ten moitos cuadros de Terra de Montes, da terra perto do Paraño, perto do mosteiro do Aciveiro. Manuel Torres non, é máis ben artista vigués pontevedrés, pero en todo caso tamén ten pinturas dos Montes de Beariz, é dicir, da zona da que falamos. Todo isto ten que estar aí presente. Insisto, por que fixemos as leis da paisaxe? Porque aprendimos a amar a paisaxe. E como aprendimos a amar a paisaxe? Dentro dunha tradición cultural. Non podo voltar agora a contemporaneidade, o sinto moito, o deixo aquí. Se queredes facerlo ou algunha pregunta, respondo encantado. Perdón. Bueno, pois moitas gracias ao profesor Federico López Silvestre por esta interesante conferencia na que nos ofreceu unha visión da paisaxe a partir da literatura e da arte. Tamén lamento que non tivese tempo para expoñer todo o que traía preparado o debate ou noutra ocasión haberá lugar para ver isto, non? É o problema que ten saber tanto dunha cousa, non? É difícil expoñelo todo. Moitas gracias.